Son auga. Para os humanos simplemente estou aí. Son algo que dan por feito. Pero non son infinita. E eles cada día son máis e máis. Comezo como choiva nas montañas. Flúo aos ríos e aos regatos. E termino no océano. Entón, o ciclo volve a comezar. E tardarei 10.000 anos en volver ao estado no que estou agora. Pero para os humanos só son auga. Simplemente estou aí. Onde me atoparán os humanos cando sexan billóns? Onde se atoparán eles? Haberá guerras por min, igual que as hai por todo o demais? Iso sempre é unha opción. Pero non é a única opción.